Como cada noite antes de deitarse, María preparouse para dormir, fregou os dentes e puxo o pixama. Pola mañá, cando espertou, comezou a sentir unha sensación moi extraña no seu corpo. Estaba moi cansa e, ademais, tiña moita dor na gorxa. Tamén tiña moito moco. María sentíase moi triste e adolorida porque non entendía o que lle estaba a pasar. Chorando, foi onde a súa nai para contarlle o que estaba acontecendo. Mamá, dóeme moito todo o corpo, teño moitos mocos e estou moi cansa. Ademais, dóeme moito a gorxa. A súa nai lle dixo: penso que estás enferma. Deberíamos ir ao médico para que che revise. A nai de María lle pediu que se abrigara moi ben para levala ao hospital, xa que tiñan que ver a doutora. No hospital había ambulancias e moitos aparellos que María descoñecía para que se usaban. Cando chegaron á sala de espera, a nai de María lle dixo: agarda un momentiño aí sentada que de seguido nos atenden. María agardou sentada xunto con outra nena que tamén estaba maliña, mentres a súa nai lle contaba á enfermeira o que estaba pasando. Bo día, quería pedir cita para a miña filla. Vale, tes que coller vez e agardar. Agora aviso a doutora. Bos días, María. Son a doutora Laura. Cóntame, que che está pasando? María comezou a contarlle a doutora todo o que lle pasara pola mañá, sinalando onde e canto lle doía. María, o que me estás contando son síntomas de gripe. Para asegurarse, a doutora tomoulle a temperatura a María e lle fixo moitas probas. Despois recetoulle un medicamento e lle dixo que tiña que descansar e comer sano para recuperarse pronto. A doutora Laura explicoulle a María que a gripe estaba causada por un virus. Este virus se contaxa, é dicir, se pasa de uns a outros cando tosemos ou esbirramos a través do aire. Cando este virus entra no corpo, se producen os coñecidos síntomas da gripe, que son algúns dos que ten María. Para evitar contaxiarnos é importante beber auga, vacinarnos contra a gripe, levar máscara se alguén está enfermo, lavar as mans frecuentemente, facer exercicio e comer san.